vale moito máis facer o que fixemos, que era axudar a todos os equipos galegos naquel momento, recordaredes, algúns que estades aquí seguro que fostes beneficiarios, durante o ano Xacobeo axudar patrocinando todos os desplazamentos que tuverades fora de Galicia. Por lo tanto, eu espero poder facer algo así cando chego o Xacobeo e incluso antes se conseguimos os beneficios fiscais para os patrocinadores que se nos prometeron dentro do Goberno Central e que ainda non temos, pero eu espero que teñamos pronto. Deixo para rematar xa un apartado especial, creo que a banca aí tamén ten que sentirse orgulloso para a utilidade tuvo este patrocinio, as cifras cantan clarísimamente, nos últimos anos para a promoción do deporte femenino. Está aquí a directora xeral de Igualdade. Teño aquí unhas cifras que falan por sí solas. Dos 30 equipos femininos que había na primeira edición, cando empezou este patrocinio no ano 2009-2010, os 112 do último ano. Isto quere decir que para isto tamén é bo facer este tipo de apoio. De menos da quinta parte de licencias femeninas a máis de unha de cada tres que tivemos no ano 2023. Para isto, tamén sirve o deporte para sentirnos orgullosos de que cada vez máis mulleres non só fagan deporte, senón que estén na élite competindo por toda España, fora de España, representando a Galicia. Por lo tanto, por eso yo quiero dar gracias á banca por este compromiso, por este entender que vale a pena aliarse con nós, coa administración de todos os galegos, para seguir apoiando o deporte galego. Aquí, ao final, estamos falando de Galicia Calidade, esa marca tan recoñecible, cando un sale fora, dis Galicia Calidade, todo o mundo sabe de que estás falando. Ao final hai que demostrarlo todos os días, hai que plasmarlo en exemplos que fagan creíbles que efectivamente somos unha terra de moitísima calidade. Por iso creo que o deporte, sen ninguna dúbida, non sei se o mellor, probablemente sí, pero, dende logo, un dos mellores exemplos de que aquí as cousas se fan moi ben, e por iso